A praza que dá acceso aos play-off polo título. Onte superou en San Sebastián o Lagunaro e foron claves nese partido a reacción no último cuarto e as achegas de Oriol e de Diguar. Os dous primeiros cuartos foron para Lagunaro. Doblas dominou na pintura e as achegas de Woods e de Morris Finlay fixaban en 9 a diferenza ao descanso, 38-29. A defensa galega daquela frouxeaba e en ataque, de cando en vez aparecía Maisley, pero o ataque faltabanlle fluidez, ideas. Na segunda parte a situación mudou. Oriol pediu o balón e comezou a organizar con criterio. Lucens Monbus principiou a xogar cómodo. A súa defensa medrou o tempo e permitiu entrar nos últimos minutos co marcador igualado. Aí foi cando Lagunaro acusou a presión, o ver tan preto o descenso, e entregou o partido ás mans de Hamel e de Diguar. Especial mención para Diguar, 13 puntos, xogou mancado e resultou decisivo. 16ª victoria galega, fantástica temporada. Quedan 3 xornadas. Lucens depende de sí mesmo para disputar as eliminatorias polo título.